Ola, que tal? Xa estamos en setembro e iso significa para moitos a volta ao traballo, o que é o mesmo que Santiago probablemente deixe de estar tan ateigado de turistas e peregrinos como nas últimas semanas. Aínda non coñecemos os datos de ocupación hoteleira de agosto, pero sí o do número de compostelas entregadas na oficina do peregrino. Foron máis de 46.700, 5.600 máis que en agosto do ano pasado. No que levamos de 2013 a Santiago chegaron preto de 160.000 camiñantes, fronte aos 141.000 dos 8 primeiros meses de 2012. Hoxe quixemos facer unha radiografía dos turistas e peregrinos que nos visitan neste verán e comprobamos que Compostela segue a ser un destino turístico do máis atractivo. É innegable que unha das bases da economía de Santiago é o turismo. Rúas ateigadas de visitantes, mochilas e cámaras de fotos que os composteláns esquivan con arte para non saíren nos recordos dun señor de Burgos ou dunha parella escandinava, por poñer un exemplo. Chegan de todas as partes do mundo e por motivos que son do máis variado. Porque venimos a ver a la familia que vive aquí. Porque venimos aquí de luna de miel. Nos gustó, ya hemos venido varias veces y digo, no, vamos a Santiago. Porque siempre nos ha llamado venir aquí al norte y nos apetecía venir a Galicia a ver Santiago y eso. Porque não conhecia e tenho muito gosto em visitar, também porque eu sou católico. ¿Por qué elegimos Santiago? Sí. Porque venimos viajando por España, por el norte de España y por eso estamos aquí. E claro está, a nosa gastronomía non deixa indiferente a ninguén. No sé, porque todo el mundo que viene me dice el pulpo está muy bueno, entonces ya tengo ganas de probar el pulpo gallego. Compramos una botella de Ribeiro, eso sí. Me he comprado 2 quesos de tetilla y, en fin, eso sí, típico gallego. Moitos destes visitantes, sobre todo con esta temperatura estival, establecen o seu centro de operacións en Compostela para despois visitar o resto de Galicia. Hemos estado en un pueblo, ¿cómo se llama? En Bandeira, que vive un primo mío, y por la zona hemos visto unas cascadas muy bonitas que hay allí, un monasterio. Finisterre, las catedrales del mar. Más que nada venimos por ir a las catedrales del mar. Luego la Costa da Morte otro día, las Rías Bajas otro, Vigo otro, Santiago otro, en fin, por todo un pouco. No que a peregrinos se refire, no mes máis masificado do ano, unha das peculiaridades dos camiñantes é que adoitan vivir a experiencia en familia. Como anécdota chegou onte un grupo de peregrinos que eran varias familias e o membro máis pequeniño teña 11 meses. Viñan desde Sarria e viñan con este bebé nun carriño, tirando polo carriño dende Sarria, un bebé de 11 meses. Pero é moi común que cada vez familias se decidan a facer o camiño con nenos bastante pequenos. En agosto superáronse os 42.000 peregrinos, datos máis propios dun ano santo que deste 2013. O día de máis afluencia do ano foi o pasado 10 de agosto ca chegada de 2.406 camiñantes. O Concello dá un paso máis para a nova contratación do Servizo de Mantemento do Alumeado Público. A Edil María Pardo deu conta hoxe do inicio do procedemento para contratar unha auditoría enerxética do alumeado público municipal. Os seus resultados serán tidos en conta no prego de condicións do novo contrato que o Goberno quere ter axudicado no primeiro trimestre do ano que ven e que conseguirá un aforro do 40% na factura enerxética de Raxoi. O do suministro eléctrico é o contrato máis importante dos que ten que adxudicar e por iso o Goberno local quere ter ben atado o seu prego de condicións. De aí a auditoría enerxética do alumeado público que vai contratar o Concello cun orzamento de 36.000 euros e un prazo de execución de 3 meses. Abarcará todas las instalaciones de alumbrado público de titularidad municipal, tanto ejecutadas por el propio ayuntamiento como las recibidas o asimiladas de promociones privadas, de urbanizaciones que se han recibido, de parques que se han recibido, etcétera, abarcando tanto la iluminación vial, sea funcional o ambiental, como la ornamental y a cualquier otro tipo de instalación de iluminación exterior fija que se considere susceptible de incluir en esta auditoría. Mais adiante, o Executivo adxudicará unha segunda auditoría sobre o consumo enerxético nos edificios públicos, esta cun orzamento de máis de 100.000 euros. A factura enerxética que paga o Concello é na actualidade de 3,5 millóns de euros anuais, os que hai que sumar 700.000 euros de mantemento. Esas cifras corresponden ao gasto do alumeado público e dos edificios municipais, que agora se van separar en 2 contratos. O primeiro deles, o do alumeado público, estará adxudicado no primeiro trimestre do ano que ven e suporá importantes vantaxes económicas e medioambientais. Tienen que cambiar las luminarias porque las actuales consumen muchísimo y va a ser mixto, va a ser cambio de luminarias LEDs, la mayor parte, pero también va a haber reguladores en los sistemas convencionales que también sale más barato regularlos. A veces están encendidos cuando es de día, lo estáis viendo muchas veces,
o cuando es una noche clarísima y no necesita tanta intensidad. Ahora existen unos reguladores que miden el nivel que existe y regulan en base a eso. Medioambientalmente se va a ganar muchísimo, económicamente lo mismo. Segundo María Pardo, estas medidas xa se puxeron en marcha nalgúns concellos do Estado e o aforro conseguido foi mesmo superior ao 40% estimado inicialmente polo goberno local. Facemos agora unha pequena parada na Universidade de Santiago, que hoxe recibiu a visita do presidente do Consello Asesor de Saúde de Bos Aires. O reitor Juan Casares e Jorge Daniel Lemus falaron da necesidade de optimizar o acordo existente entre a Universidade de Ciencias Empresariais e Sociais da capital argentina e a USC. O acordo contempla o intercambio de persoal que traballa en temas relacionados ca saúde, fundamentalmente en postos de dirección. De feito, nestes momentos están a traballar na posta en marcha dun mestrado en servizos de saúde. Antes de reunirse no seu despacho co reitor da Universidade de Santiago, Jorge Daniel Lemus coñeceu a Facultade de Medicina na compañía do seu decano Juan Gestal. Os dous programaron actividades conxuntas para este curso que comeza. E para que o inicio do novo curso non sexa máis levadeiro, o Concello volve cas súas propostas culturais, algunhas delas tan consolidadas como o ciclo íntimo e acústico. O programa arranca o mércores co estadounidense Daniel Jurado. Non o terá nada doado porque xa saben que ese mesmo día Rafael ofrecerá na Quintana o concerto que foi posposto no Apóstolo por mor do accidente ferroviario de Angrois. Setembro é o mes de volta á rutina, pero iso non sempre é malo. Con este mes volve o ciclo íntimo e acústico, unha proposta que nos permite desfrutar da boa música dun xeito máis cercano. No que os artistas se presentan nun formato pois moito máis íntimo, máis cercano ao público e moitas veces cunha proposta musical en acústico, aínda que non sempre. 4 artistas de moi distinta categoría, estilo, procedencia. I'd call you now to tell you I'm thinking of you. Damien Jurado será o encargado de inaugurar o ciclo o próximo mércores no Teatro Principal. Trátase dunha das figuras máis relevantes do folk rock estadounidense, cada vez con máis seguidores. Podemos falar da súa voz, da súa guitarra como un artista de culto que se está abrindo oco a pasos axigantados dentro do mundo folk, pop, da música indie, porque non el só coa súa guitarra é capaz de conseguir un grado de emotividade, de cercanía ao público realmente extraordinario. Neste primeiro concerto do íntimo e acústico tamén actuará como teloneiro o americano William Tyler. O segundo dos recitais do ciclo será o 21 de setembro con Pablo Guerrero no Teatro Principal. O cantautor extremeño celebrará en Santiago os seus 40 anos de carreira e presentará o seu novo disco Lobos sin dueño. O día 26 será o turno de Bigot, esta vez na Zona C. Será o único concerto en Galicia deste músico zaragozano que tamén estrea disco, Blue Jeans. O íntimo e acústico pecharase co galego Luis Emilio Batallán, que está retomando a súa carreira musical despois dun retiro voluntario para exercer a medicina. O autor do exitoso disco Aí ven o maio subirase ao escenario do Teatro Principal o 17 de outubro. As entradas para os 4 recitais están xa á venda nas canles habituais, a prezos de 10 e 12 euros. Contámoslles tamén que o próximo sábado, 7 de setembro, abrirá as súas portas o museo dedicado a Manuel María na súa casa natal do municipio lucense de Outeiro de Rei. Hoxe deuse conta aquí en Santiago das actividades previstas para a inauguración do centro, na que participarán artistas como Xurxo Souto, Berrogueto ou Xía. A Casa de Hortas, tan presente na poesía de Manuel María, convertirase o sábado na Casa Museo do autor de Os soños na gaiola. A vivenda, situada no municipio lucense de Outeiro de Rei, afrontou unha remodelación que custou 350.000 euros e que permitiu transformar un fogar de labradores acomodados nun espazo á altura da figura de Manuel María. Demolendo aquelas partes que xa non eran orixinarias, restaurando outras que estaban abandonadas por ser xa dependencias que non usaba a familia e conservando, iso sí, o interior, porque na distribución interior a casa responde
basicamente, casi perfectamente, àquela casa na que naceu Manuel María e na que viviu pois, os seus primeiros anos de vida e que logo frecuentaba pois, sempre que podía. Non? A Casa Museo de Manuel María é posible grazas á colaboración da Real Academia Galega, o Departamento de Galego-Portugués da Universidade da Coruña e o Museo de Lugo, que ata agora albergaban o legado do poeta. Correspondencia, orixinais, coleccións de arte e aqueles pequenos obxetos que humanizan a figura do literato. Estas particulares que teñen unha certa, digamos, gracia e tamén atractivo para a xente, pois a colección de navallas, unha colección importante, a colección de caxatos, plumas, en fin, reloxos, en fin, este tipo de cousas xa máis íntimo e persoal, pero que tamén configuran a personalidade, neste caso, de Manuel María, non? A Casa Museo de Manuel María inaugurarase o vindeiro sábado 7 de setembro. No acto participarán poetas como Miguel Anxo Fernambello ou Xosé Luis Méndez Ferrín e artistas do talle de Berrogueto, Fuxán os Ventos ou Uxía. Da literatura pasamos ao deporte. O Río Natura Monbus Obradoiro comezou a semana pasada os adestramentos de pretemporada e xa puidemos coñecer algúns xogadores, pero non foi ata hoxe cando o club comezou cas presentacións oficiais. O primeiro en comparecer ante os medios foi o grego Vasilis Xantopoulos, que deu mostras de estar xa moi integrado no equipo e feliz con todo o que o rodea. Cando se fala do Obradoiro hai que falar sempre de todo o que rodea o club, sobre todo dos afeccionados, que son case como da familia. E iso xa o sabe ben Vasilis Xantopoulos, despois de tan só unha semana en Santiago. O xogador grego viña xa ben informado da man de que obradoiristas como Costas Vasiliadis ou Livon Kendall, pero xa puido comprobar in situ todo o que lle contaron. I think it's more than this that they told me. Okay, with Kostas I spoke more because I saw him in Greece. With Livon only with SMS, but messages. But I find this that they said about me about the spirit and all the how friendly they are with the team and how they love the team. Everybody here. Obradoiro is something. I mean, the team is something important for them. We will try everybody in the court until the end of the season, and to the end of the season everybody to be happy. Nas instalacións de Cenor, pertencente ao grupo de empresas que apoian o Río Natura Monbus Obradoiro, Xantopoulos explicou que estaba canso e que non tivera aínda moito tempo de facer turismo pola cidade, pero mostrouse feliz de estar en Compostela. I wanted to go to a team because I left from Greece, so I wanted to go to a team and to a town that it's going to be perfect for my family. They told me about the organization of the team, that it's perfect. I'm 1 week here and I feel like I'm 1 month here. I have friends now. I mean, my teammates are my friends now and my second family. O que tamén se mostrou ilusionado con formar outra vez un bo grupo foi Moncho Fernández. Do seu novo pupilo, o adestrador dixo que estaba seguro de que ia facer moi bo traballo e que aportaría experiencia. Tamén sinalou o técnico que os bases sempre son especiais. Tempo xa para repasar a nosa axenda cultural, como sempre, con propostas moi distintas para o seu tempo de ocio. Imos ver tamén que nos depara o tempo para esta semana, que xa lles adianto que vai ser moi calurosa. Cóntanolo dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo.
Mañá será unha xornada estable con aire cálido que chegará a Galicia dende o sur da península. Deste xeito os ceos seguirán despexados e as temperaturas non cambiarán con sensación de calor en toda a comunidade. Os ventos estarán prácticamente en calma. No mércores o tempo empezará a cambiar, aínda así predominará o sol, aínda que con algunhas nubes baixas no litoral atlántico. Os ventos estarán en calma pola mañá e soprarán frouxos do oeste pola tarde e as temperaturas seguirán sendo altas. Para o xoves agárdanse ceos pouco anubrados no interior e con nubes baixas e néboas no litoral. As temperaturas baixarán sobre todo as máximas e os ventos serán frouxos de dirección variable. Mañá en Santiago teremos ceos despexados e ventos que estarán en calma pola mañá e soprarán de dirección variable pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios cunha máxima de 31 graus e unha mínima de 16. Para o mércores agárdanse ceos despexados e ventos frouxos do nordés pola mañá e dirección variable pola tarde. As temperaturas baixarán lixeiramente, a máxima será de 30 graus e a mínima quedará en 14. No xoves os ceos estarán despexados pola mañá e con algunhas nubes baixas pola tarde. O vento será frouxo do nordés pola mañá e do norte pola tarde. As temperaturas baixarán sobre todo as mínimas que quedarán en 11 graus. A máxima será de 27. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo remataron as novas, quédanos aínda ver esa microsección a que lles damos conta das ofertas de emprego da Axencia Local de Colocación. Poden vostedes seguir informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Como sempre, grazas pola súa atención.